Continuamos co cuarto debate. Agora participa Xunqueira 1 defendendo a postura a favor. Un equipo formado por Elena Egea Piñeiro, Alessandre Blanco González, Raquel Ferrón Martínez e Constanz Anxá. Coordina Manuel Reboredo Tajes. Eh, a postura en contra eh, está defendida polo Torrente Ballester, un equipo formado por Brais Gómez Martín, Raquel Álvarez Sánchez e coordinado por Mariló Baliño Ferrín e Manuel Martí Figueiras. Insistimos en que o público, por favor, apague o teléfono, garde silencio e non saia da sala durante as intervencións para non molestar os participantes. Eh, comeza, cos cinco minutos de exposición inicial, o Instituto Asunqueira. Vale, eh, moi boas a todas e a todos. O meu nome é Alexandre Blanco eh, xunto cos meus compañeiros e compañeiras do equipo Ixa Xunqueirón vamos a defender neste debate a presenza de Ence non Nosa na ría a postura de que Ence debe de marchar na ría. Da ría, perdón, non na ría. Eh, ben, comecemos. Primeiro argumento e un dos máis importantes a nivel moral e, por suposto, ecolóxico. Deixaría de contaminar a ría e, por suposto, a atmosferas, a atmosfera. Isto traería múltiples consecuencias. Por exemplo, eh a calidade da auga melloraría moitísimo e iso que nos traería un maior desenvolvemento de outras industrias como o marisqueo e a pesca. E o, oh, e aí teríamos outros sectores galegos, como os que acabo de mencionar, beneficiados. Eh, e isto crearía hasta un total de máis de 9000 postos de traballo. Eh, isto sirve para a excusa de que, claro, eh, se si ENCE se vai, pois pues, que faz con todos eses postos de traballo? Pois pues, son perfectamente reemplazables. Non sirve decir que, non, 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 e que, claro, se si ENCE marchas, perdes eses 5.000 supostos, por suposto, eses 5.000 supostos postos de traballo que ENCE beneficia. Pois, pues, en, con, para contrarrestar, eu diríamos que crearíamos máis de 9.000. Bueno, siguiente punto a famosa adicación do monte galego ao monocultivo. Ben, que monocultivo é este? Pois nin máis nin menos que un monocultivo de eucalipto, non carballo nin castiñeiro, que son especies autóctonas, autóctonas, non, non. Eucalipto. Que é eucalipto? Unha especie foránea, unha especie que o único que fai na nosa terra é eh, desfacernos o solo e perxudicarnos. Persudicarnos de que maneira? Pois, por exemplo, cando empezaron todas estas plantaciones de eucalipto en parroquias tales como San Xurxo de Sacos, por exemplo, que eran parroquias adicadas a gandaría, <coughs> perdón, Eh, que eran parrocas dedicadas a gandaría esta actividade económica que o fin e o cabo sempre revertía algún beneficio, perdeuse por que? porque todos eses terreos que nos tiñamos destinados a poner o noso gando a pacer foron sustituídos por eucaliptos eucaliptos que ainda por riba si por eso fora pouco, ainda por riba esos eucaliptos están nos destruindo o solo por que? porque estes eucaliptos teñen unha raíz moi longa hai un dito popular que di ata onde chega a sombra do eucalipto chega a súa raíz e, bueno, poida que non se xa exactamente así pero sirve perfectamente de metáfora que nos trae isto? que co solo, cando é tan, eh, é tan perforado por estas raíces secase, porque tamén non secos manantíes, non, os, non olvidemos e con unha pequena choiva que haixa xa nos arrastra todo bueno, pasemos agora a termos de contaminación Contaminación do aire, por exemplo, Ence El Nosa é unha fábrica un, un complexo de fábricas, perdón, perfectamente conocida polas súas famosas chemineas. Que soltan estas chemineas? Vapor de auga, diremos. Si, sí, vapor de auga, pero algo máis tamén. Teñen en suspensión, por exemplo, dióxido de xofre, unha sustancia tremendamente irritante para mucosas e órganos internos, e non e órganos bastante importantes como os pulmóns. Bueno, Eso eh esta estas partículas en suspensión que temos no aire eh provocan en placeres bastante malestar. Por exemplo, é ben, é ben sabido que todo o mundo de placeres se aqueixa moito de cando ence, empieza a a facer un pico de emisións, empieza a queixarse sobre eh dolores eh dolores nos pulmóns, se irritación, que non sei qué, e hasta enfermedades bastante máis importantes que, bueno, relación posiblemente relacionadas con estas, eh, con estas fábricas. Bueno, ¿qué pasaría se ENCE a quitamos de ahí? Pues para empezar, recuperaríamos o turismo e o comercio, reactivaríamos dous sectores de economía. Pues non debemos olvidar que Ence lle roubou terreo ao mar. Cando Ence foi emplazada, esa, esa zona non era terra, era mar, e era unha zona dedicada ao marisqueo. Bueno, tampouco debemos olvidar ni moito menos, que foi condenada por delito ecolóxico, que non sirve a excusa de que se reconheceu, porque se reconheceu por algo. Ademais, temos unha inmensa maioría popular de xente descontenta tanto en placeres como nos arredores de Marín e de Pontevedra que queren esa fábrica fora dai inmediatamente, non nos sirven as treguas, inmediatamente. E ademais, non esquezamos que é unha industria de enclave, unha industria que é adicada a, pa a, países terceiro mundistas e que aínda por riba, se si por eso fora pouco, nos foi imposta nun período no que España estaba atravesando unha ditadura, é dicir, sin o consentimento do pobo, do pobo puxérono aí. Bueno, se nada máis, cedo a palabra aos meus compañeiros. Grazas. Cinco minutos agora para a exposición inicial do Instituto Torrente Ballester. Bos días, eu son Raquel Álvarez e vou a representar o meu instituto. o é Gonzalo Torrente Ballester. Este é o meu equipo. E nos imos defender a postura de que ENCE permanezca na ría. A súa instalación, como ben dixo o meu compañeiro, realizouse en Pontevedra no ano 1960 con un emprendimento estatal na ditadura do general Franco. Era unha época de crise, de crise económica na que xente emigraba a América Latina. Coa implantación de ENCE, solucionouse gran parte do problema de, da desocupación. A empresa xa en Galicia 5.048 empregos, 800 dos cales están na cidade de Pontevedra ou en municipios limítrofes. 2.073 destes postos de traballo son no ámbito forestal e os 2.975 restantes pertencen á área industrial, logística e actividades relacionadas coa madeira, creando así unha alta demanda estable e próxima. A empresa xestiona na nosa comunidade 10.500 hectáreas de, cultivo, de cultivos forestais e ten relación aberta con proveedores, os que lle compran madeira por un balón de 100 millóns de rentas anuais. E isto só no ámbito forestal, sen contar que produce un terzo total da actividade laboral no Porto de Marín. Quizáis o ámbito da contaminación é o que máis preocupa a poboación, pero a verdade actual non se coñece. A de Pontevedra é unha das dúas únicas fábricas en Europa que produce pasta de papel libre de cloro, mediante un proceso industrial moito menos contaminante do que se pensa. A planta galega é unha das primeiras do mundo en desempeño ambiental no seu sector. A existente empresa mellora ata un 80% os indicadores BREF, que son os documentos de referencia europeus das mellores técnicas disponibles. Ainda así, os ingenieros da empresa crean proxectos destinados á reducción de emisións aéreas, que a maioría son a por de agua, e a eliminar completamente os teiros da fábrica. Ademais, ENCE é prácticamente autosuficiente, xa que a partir ma da madeira que non emprega para producir celulosa e de mimosa galega, xera case toda a enerxía renovable que consume no seu proceso. Produce a mesma enerxía o ano que 60.000 fogares galegos. Por outra, Por outra banda, para cercar a aprobación, ENCE promove cada ano unha serie de becas para estudantes, principalmente de Pontevedra, a parte de patrocinar os equipos locais. Isto demostra o compromiso da empresa co desenvolvemento social de Pontevedra, considerando a profunda crise que atravesa a nosa sociedade. Son precisos os esforzos de todos os colectivos, especialmente o empresarial. Se ENCE non acepta a aprobación é polo desconhecimento da súa verdadeira produción os empregos que crea en toda a nosa comunidade e o respeto que ten co medio ambiente. A sociedade non coñece realmente o traballo que realiza a fábrica e basease para as súas protestas nos indicadores do pasado. Ence leva moitos anos tratando de mellorar as súas condicións ambientais, que é único polo que se pode rexeitar algo. Tendo en conta isto, non ten sentido votar á cidade. Ainda que digan que non é unha das empresas máis importantes da comunidade, crea moitos postos de traballo, moi importantes na época na que estamos. Vos pretendedes sacarlas de aquí, ben sexa para que se aparezca ou para que se traslade. Isto trae consigo unha serie de custos que pagaría o Concello, ou sexa, que, que pagaría o Concello, ou sexa, nos. Que a empresa saia da ría é a peor opción posible. A nosa comunidade xa está adaptada para satisfacer as necesidades da empresa. Que se hai facer coas plantacións de eucalipto? Que van a facer os traballadores? Todo o traballo que levou manter a planta aquí vai se tirar pola borda e todo ese espacio vai quedar inservible. Este problema vai ser unha realidade, tanto se queredes trasladado ou se queredes que desapareza. Non entendo como vos plantexáis a de aquí. A fábrica é unha realidade nas nosas vidas. Que non coñece alguén que traballe directo directamente para a planta? Para que imos a de aquí, se xa está instalada. Moitas grazas polas fontes. Moitas grazas. Primeira quenda de refutación para o para Sunqueira. Un, eh, cinco minutos para intervir. Eh, boas de novo. Vou proceder a refutar os argumentos do equipo contrario, eh, comezando polos puntos que, que defendeu o meu compañero. En primeiro lugar, o traballo, como xa foi mencionado antes, non é só o que está dando agora, senón o que se podería dar se esta empresa, este complexo de empresas saísse fora da nosa ría. En primeiro lugar, Eh, os traballos que que está a a ofrecernos, non non sabemos se son estables e máis agora mesmo que se están a facer moitas eh moitas vías de recortes. En segundo lugar, volver a mencionar a contaminación, como xa repetimos antes, contaminación que é altamente perigosa. Temos exemplos de outras moitas fábricas eh, desastres que se deron antigamente que produciron un montón de enfermedades e incluso mortes. Non quero comparar unha pesticida con, con ENCE, pero a mesma empresa papeleira en Bodnia, por exemplo, de Bodnia, perdón, en Gualeguaychú, Eh, creou un, creou unha explosión e eh, un fume negro eh, que, que estivo durante toda a cidade e que produciu un montón de enfermidades eh riscos para as persoas que ali estaban. Nesta mesma en eh, este mesmo sitio en Gualeguaychú, non só se impuxo esta fábrica, senón que se intentou eh, poñer outra coma ence. E as propias persoas dali, eh, os propios traballadores que supostamente se ian ver eh, con traballos reactivados gracias a esta empresa, se negaron. Negaronse e fixeron manifestacións como se apoyaron aquí. Non é que nos queiramos que marche, é que hai unha maioría popular que o está pedindo. Hai un montón de asociacións que estiveron facendo manifestacións e que realmente queren que marche de aquí. Porque todos estes contos de que agora está facendo enerxía renovable, de que a biomasa é boa para, para os montes, de que crea enerxía, sí, todo isto é certo, pero iso non compensa todo o que contamina. En realidad é un lavado de cara para, para toda a xente que se quere inmiscuir e que quere, perdón, eh, ter contacto coa sociedade galega. Tampouco é certo porque este contacto en realidad es para mostrarnos que en ceboa é que no fai ningún dano en realidad es para convencernos de que no marche porque ten que convencernos porque hay un montón de gente que quiere que marche e necesita que esto no seja así porque recordemos además é una empresa privada una empresa privada en teoría en un territorio que público e que non estamos a disfrutarnos, que non disfrutamos nunca con coturismo co e que non disfrutaremos para emplazar futuramente porque teríamos que, que recortar todos os, os gastos de, que está a producir de contaminación. E, esta contaminación, repito, foi denunciada moitas veces, como xa dixemos, e incluso foi denunciada por delito eh, ecolóxico eh, o incluso as comunidades forestais das que tanto falabades e defendíades eh, defenden que marche, si sí. eh, por que están formadas esas manifestacións? Porque estou seguro de que por traballadores non. E ademais, os es traballos dos que fala son meras especulacións, porque os traballos que hai agora son reais. Eh, en realidade, como xa dixen, non so as comunidades forestais que vos defendíades que se viñan, que se viñan favorecidas porque Ence estiver aquí, sino que propios ex que agora foron votados da planta, planta que les defenden que ten un número de 329 postos directos, e cousa que é falsa, porque, como xa dixeron anteriormente nos debates, saiu unha, un informe do Comité de Empresa que defendía que en realidad eran moitos menos, eran 240 ou unha cifra así parecida. Así que, en realidad, os propios, os propios mm, traballadores que están na empresa ven cada día a contaminación que forma. Ven que en realidad non é unha empresa estable, é unha empresa privada que o único que quere é lucrarse a sí mesma. Entón, por que, por que debemos defender que siga quedando aquí con todos os contras que nos produce a toda a poboación, a toda a sociedade e a todo o ámbito económico? Ámbitos económicos que, como xa mencionou o meu compañeiro, se verían moi, moi... Eh, mm, moi mellorados gracias a, a que esta empresa marchase de aquí. Quere dicir, si, sí, son postos que son especulados e só é unha probabilidade, pero é que en realidade sería moito máis a propia especulación, incluso se a rebaixamos, da que en realidade dos que en realidade está ofrecendo o complexo agora mesmo. E con isto nada máis, deixo que siga resultando o equipo contrario. A primeira quenda de refutación para hoy es Torrente Ballester. Cinco minutos. Eh, días. Eh, como se sabe, represento o Instituto Gonzalo Torrente Ballester. En primeiro lugar, gustarí, gustaríame dicirvos que sí, si, como xa dice, hai un, hai unha posibilidade de que si ence en da nosa ría, o eses, eses postos de traballo aumenten. Pero a xente que agora eh, traballa na, na fábrica, tanto como en postos directos como en postos indirectos, que son un número exacto de 5.048 traballadores, non podería traballar eh, se si esa fábrica se va. Eh, un apunte, os 5.048 traballadores eh, non son exactos e digo, che, por qué? Porque ence cada vez que unha empresa van, por exemplo, dous técnicos a reparar unha cañería, contan a toda a empresa como traballadores indirectos deles, cando en realidad solo traballaron dous. Entón, 5.048 é unha cifra bastante desorbitada. Eh, a eso gustaría me contestar que no, ENCE traballa dunha forma en que todos os traballadores que teñen que arreglar esa cañería son, eh, son, forman parte de ENCE. ENCE ten un apartado de mantemento donde a xente que traballa para ENCE e traballa ali todos os días eh, é aí e arregla esas cañerías. Non é que chamen a unha empresa de fontaneiros e veñan a arreglala. Eh, por outra parte, gustaríame falar eh, da contaminación. Oxe, esa contaminación da que vos falades é ínfima. A planta Pontevedresa é unha das, das únicas, eh, das únicas fábricas de pasta de celulosa de Europa e produce pasta libre de cloro, eh, polo que non contamina. E a contaminación é a calidade do aire. Os enxeñeiros da empresa traballan na procura da solución eh, aceitada para a eliminación de emisións de vapores, eh, que a súa maioría xa son eh, só vapor de auga cada chimenea forma parte dunha instalación concreta eh, para garantir a calidade do, do aire que respiramos. A normativa establece uns parámetros de emisións asociadas a cada chimenea. Eh, por outra parte, os cheiros. ENCE eh, a seguir tra traballando no seu proxecto de eliminación de cheiros eh, comezado en 2010 coa colaboración da Universidade de Santiago de Compostela. O proxecto pasou polas, eh, polas fases de estudo diagnóstico e deseño das solucións. En, por outra parte, a contaminación da ría. O proceso de tratamento de residuos eh, líquidos garante o, garante o respeto da ría e ao, os seus ecosistemas. Amosado eh, por... Es, eh, perdón e eh, amostrado por estudos e analíticas que se fan periódicamente na ría. Tanto por acredit tanto por acreditados como por non. A auga que sae da ría pasa por un proceso de depuración e cumpre eh cos e cumple coas eh cos ambientais. E por outro lado, eh o eucalipto, que según vos empobrece o chan. Esas explotacións de eucalipto dan traballo a milleiros de persoas eh, en ence e Ence ten que limpar os montes que usa, polo que prevén todos esses incendios. Ademais, estes eucaliptos non só so serven para facer esa pasta de papel, a parte de facer eh, a parte de ser usados para pasta de papel, eh, se poden usar o, a madeira que sobra para a biomasa e para dar enerxía e para facer eh, eh, para facer unha serie de móveis de eucalipto, todos os parques que hai nas casas son de eucalipto. Eso é eso é de sempre, sabe. Eh, o, o impacto medioambiental. A fábrica ten hoxe un impacto medioambiental controlado e limitado pola autorización ambiental que lle permite operar, tanto no que se refire á calidade da auga como a do aire. As, as emisións atmosféricas, vapor de eh vapor de auga sobre todo, cumpre cos límites que establece a autorización ambiental integrada, que permite eh, operar a fábrica. Ence produce pasta de celulosa e enerxía renovable con biomasa. A, a factoría de Ence está entre as primeiras do mundo e, no desempeño ambiental e, do seu sector. E, por último, gostaríame falar do impacto visual. E, un dos plans de mellora de Ence tamén é o proxecto de adecuacións visual que mellora a integración desta na no súa entorna. Por iso, estudantes galegos de arquitectura e belas artes elaboraron proxectos eh, este e anos pasados. Moitas grazas. Moitas grazas. Eh, vamos coa segunda quenda de refutación por parte da Sunqueira Un, que defende a postura a favor. Eh, vale, eh, por de novo... Eh, vou a proceder ao turno de refutación eh, O segundo turno de refutación Empecemos por aquí Eso de que a maioría é vapor de auga É algo realmente cuestionable E aínda que o sexa, Suponemos por un momento que a maioría é vapor de auga Realmente ¿no? Se si xa cando hai unha fuga en ence Porque asai, hai Ese tema é un no toquei Pero é no de tocar agora Se si xa cando hai unha fuga Si, sí, dime Eh, por que sabes que non é vapor de auga a maioría? Por que intúes que non o é? Ahora xo explico. Eh, mira, cando ence, eh, para empezar, o vapor de auga non soe ser negro e hai veces que saen nubes negras, para empezar por aí. E para seguir, cando vemos a típica fumarada desta típica de ence, que é unha nube así, oh, blanco, o vapor de auga, pois, e temos nubes na, na atmosfera, Observamos que ese esa suposta nube de vapor de auga e a nube real a da atmosfera non se mezclan demasiado ben. Eso débese aos compostos que leva a nube, de a nube que solta ence, que non é na súa totalidade de vapor de auga e o que provoca que non sexan miscibles. Vale. Pero agora volvamos ao que estaba dicindo. Volvamos á suposición de que realmente sexa vapor de auga. <coughs> bueno, se si cando hai unha fuga, como iba dicindo, xa a xente se adoe de eh, molestias bastante graves nos pulmóns, nas mucosas, nos ollos, eh, irritaciones por todo o corpo, non me quero imaginar o que pasaría se non fora realmente vapor de auga, no? que, é o que, realmente, que é o que realmente penso o que é. Para seguir, decides que ENCE está cumplindo as, eh, as normativas impostas, no? pois eu atrévome case a afirmar o seguinte, esa normativa é fraudulenta e posta a dedo. Por que estaredes preguntando como unha empresa llevan a poner unha normativa posta a dedo, ¿no? O sea, si se descubre o Cristo que se podría montar. Pois pues mirade, para que lle deran esta autorización ambiental, el cetineca uh, tiene que presentar un plan urbanístico. Un plan urbanístico que pasou de presentar olímpicamente porque tiña amigos na Xunta. Entonces, o plan urbanístico xa o sea, para empezar desapareceu e despois Para máis inri, chegou a xunta e dixeronlle «Ois, mira, que eu uh, voto aquí un pouco de máis, subemos límites para que ande fora». Por que todas esas gráficas que presenta ENCE están por debaixo dos límites? ENCE non contamina nada, está sempre permitido. Pois non, porque se si vamos realmente ás normativas reales que teñen que haber, pois están por encima. E ENCE ten unha normativa que está compl completamente posta a dedo. Contemos, por exemplo, de que as emisiones deben de medirse en dous parámetros distintos, en kilogramos por día e en, e en miligramos por litro. A ENCE só lle obligan cumplir o de kilogramos por día. Que vantaxe trae isto? Que poden soltalo todo de sopetón a, a o show, así, pumba, todo fora e dicir non, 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 e que eu os miligramos litro respeto. Por que o respeto? Porque non me aparece a min justificado que teña que cumplirlos. Vale. E, bueno, siguiente tema. Dicides que ENCE está intentando eliminar os cheiros. Pois eu, sinceramente, creo que esas investigaciones están indo mal, eh? Porque cando se pasa por aí cerca non é moi agradable o que se ole. Que antes olía mal, sí, pero ahora aseguro que sigue olendo mal. Dime, dime. Eh, Coñeces algunha fábrica que non cheire mal? ENCE cheira mal porque é unha fábrica. Todo, eh, se si están intentando facer que cheire menos e todavía non chegaron ao momento de intentar que non o fagan, pero a producción deses intentos está en fase... Hai filtros que se poden poner nas ximeneas para intentar reducir o cheiro. É unha gran verdade. Que o millor non se pode reducir de todo, completamente de acordo. Pero o problema é o seguinte, que non é só que cheire mal. É que cheira mal e as partículas que trae. Porque cheira mal, eu que sei, porque están cortando calquera tipo de metal que produce, non sei, non, porque, porque non sei, e cheira mal, vale, pero que está indo por encima, tenos dióxido de xofre, que non é unha tontería. Vamos a ver, é que o dióxido de xofre é unha sustancia moi nociva para o noso corpo. Eh, bueno, ah, eh, tamén, o das analíticas, dixexes que a ENCE está sometida a analíticas. Sí, analíticas que a propia empresa fai. O sea, é como se a min me ponen un examen e mo corrixe o mismo. Eu, obviamente, non me vou a poner un 3 ou un 2. A ENCE interese de sacar datos que a fagan quedar ben, non, E, ainda por enriba, eh, ademais de cando vai un inspector, eles xa saben de antemán que vai a ir, porque isto, hai varios testimonios que o din así, eles rebaixan os residuos que botan fora con auga ou abrindo con portas para que salga para fora e que non de tanto. Moitas gracias. Quenda de refutación para o Torrente, torrente Ballester. Cinco minutos. Vos falades de que os indicadores cumpren ben porque xa están postos pola empresa e polas influencias da xunta e todo iso. Pero entón, a culpa non é da empresa por ter eses indicadores, por ter esos límites. A culpa é de quen os pon. Ela os cumpre. Entón, para que hai que sacar a empresa se se pode controlar por medio de outras institucións? Por que non se... Non se reclama a quen sexa, que sea máis controlada, que non sexa a propia empresa a que faga os seus indicadores de contaminación, que non sexa ela a que dé os datos oficiais. E, bueno, os ingenieros da empresa están traballando para as emisións de, da contaminación que teñen dióxido de sofre disolto en vapor de auga. Propúxose a empresa seguir traballando no seu proxecto, comezado en 2010 con Santiago de Compostela, en no seu tratamento de residuos líquidos, que garante o respeto á ría e ao seu ecosistema, amosado por estudos e analíticas que se fan periódicamente na ría, tanto por acreditados como pola empresa. A agua que sai a ría pasa por un proceso de depuración e cumpre con os estándares ambientais. Outro tema que non falaste é o impacto visual que causa na ría, en placeres. É un, un dos plans da mellora de ENCE é o seu proxecto de adecuación visual para mellorar a integración deste na súa contorna. Eh, perdona, parece moi ben o proxecto de, integra de integración visual, pero eu quero dicir que unhas chimeneas que botan fume van seguir sendo unhas chimeneas que botan fume pinteas como, os, como as pintes. Pero van a ser aquí en a China, vai ser o mesmo, vai quedar mal en todos os lados, pero que, o que hai que tratar é que quede mellor, non se pode solucionar o problema. É tratar de minimizar o impacto. E para iso, eh, os estudantes galegos de, arquitectura e pelas artes eraban en proxectos como os dos anos pasados. E a industria é prácticamente autosuficiente no a que consumo de enerxía se refire. Produce tanta enerxía o ano como a que consumen os 60.000 fogares galegos. Da localización xa falamos e a poboación. As manifestacións son moi frecuentes, pero son porque a poboación non coñece os avances acadados ao longo destes últimos anos na contaminación. Gran parte desta poboación son traballadores ou extraballadores que sí apoian os empregos que xera. Sí queren que, que a empresa siga na ría polo traballo que crea. E son traballadores que levan a fábrica desde os seus comezos e que agora están xubilados e residen nos arreadores da fábrica. Eh, a ver, os cheiros son unha, realidade, pero non teñen nada que compararse cos dos anos pasados. Nin, nin nas outras zonas, todas as fábricas contaminan, todas as fábricas crean, crean cheiros, pero iso non é razón para levála a outro sitio, que desaparezca a ría, que deixe de crear o traballo que xera aquí, e non é, vai crear tantos postos de traballo, tamén vamos a ir da crise. Eh, bueno, xa está. Moitas grazas, imos coas conclusións. Eh, primeiro equipo da Xunqueira 1, que defende a postura a favor. Tres minutos. Bueno, eh, vou proceder a concluir con todos os argumentos que levamos dito durante o debate. Eh, nos creemos e defendemos que a, ría, que a ENCE debe sair fora da ría, porque é un é unha mellora tanto para a ría como para a cidadanía, como para Pontevedra en, en todos os ámbitos. En primeiro lugar, pola contaminación, como xa dixemos, contaminación que según outro equipo non é tan grave e que se a culpa da súa contaminación e non é da empresa, senón dos límites que se poñen. Nós non son decimos iso. Nós non son decimos que se está por debaixo dos límites, eh, cando os límites son altísimos, é que esa contaminación é moito maior da que debería ser. Así que eso de que se está reducindo, de que se están intentando crear avances para que a contaminación sexa menor, bueno, pode ser, pero sigue sendo moi, moi alta e perxudicial para todos nós. Que en todos os sitios hai fábricas que todos os sitios contaminan. Sí, pero esta ten unha situación na que a ría se ve moi, moi deteriorada, na que os montes, seu calitais, aparte de todas as familias as que lle poden dar de comer, darían moitas máis a todas aquelas familias gandeiras que se quedaron sin eses terrenos, que se, que, que, se quedarán con, con todos os terrenos que poderán cultivar e con outro comercio de moitas outras madeiras que ademais é autóctona, porque non falamos de impacto biolóxico, de impacto na nosa biodiversidade, porque ata Greenpeace se viu involucrada en problemas problemas con Ence, en querelas contra ela, porque Ence cometeu delito ecolóxico e admitiu no, e isto foi así, así que iso de que non contamino tanto non creo que sexa tan certo. E os cheiros, xa dixa falamos dos cheiros, claro, hai cheiros, se reduciron moito dende hai moitos anos, pero que os avances tamén foron moi grandes. E que se non se reduciran con todos os supostos avances que houve na ciencia e que houbo supostamente nesa empresa, entón xa sería o colmo, iso xa non podería ser viable hai unha un claro eh, habería un claro avance non son os sectores económicos senón tamén eh, tamén no sector, como xa falamos, no sector eh, da sociedade, porque nos veríamos moito mm, moito mellor co, en saúde, porque se está demostrado que esta contaminación nos perxudica, e nos perxudica moito. E é certo que hai traballadores que defenden a fábrica, claro, como non a van defender, traballaron ali, pero que non se dan conta de todos os moitos outros postos de traballo que quitou esa propia fábrica, que se, que se viu posta, como vos dixetes, no franquismo, que as cousas cambiaron dende aquela, pois precisamente temos unha empresa en clave nun territorio público que está que está comparado con situacións en países tercermundistas. Así que deixémonos xa desta pobre situación dos galegos que temos que chupar toda a contaminación e todos os males que temos para poder defender unha empresa privada. Ten que sair da ría e isto é o que defendemos. Moitas gracias. Moitas grazas tres minutos para as conclusións de Torrente Ballester. Eh, en primeiro lugar, quería dar quería darlle a boa aos meus compañeiros do, do Instituto Asunqueira 1 eh, por facer tamén un traballo tan complicado, xa que evidentemente non teñen razón. Eh, por que creemos nós Que, eh, que ence debería permanecer na ría. Non só porque desde a súa instalación en Pontevedra no ano 1960, nunha época de crise económica, lle dese a nosa poboación traballo, e ano tras ano fose aumentando o número de traballadores. Non só na fábrica, sino trabén en traballos indirectos como limpeza de montes, tala de montes e transporte de árbores. Tamén porque é unha das primeiras fábricas do mundo que produce celulosa ou pasta de papel libre de cloro mediante un proceso que non é tan contaminante como crea a sociedade. Ademais, a madeira que xestiona a fábrica absorbe anualmente máis de 2 millóns de toneladas de CO2, o que demostra que a actividade que realiza a fábrica contribúe a maior medida ao medio ambiente. Tamén hai que ter en conta que a fábrica é unha grande xestión da industria forestal galega, até un punto que é a única planta de celulosa que existe no noso país. Ence é prácticamente autosuficiente, pois a madeira que non emprega para a produción de celulosa e de bio e de miobasa galega, será case toda a enerxía renovable que consome eh, no seu proceso industrial. A fábrica aboga pola sustitución paulatina de car, eh, do carbón mediante o uso de biomasa, creando emprego nas, eh, con, nas concas minerais afectadas, dada a proximidade de, de dita conca con zonas forestais con potencial de producción de biomasa. ENCE tamén axuda aos estudantes promovendo unha serie de becas. Eh, promociona equipos locais. E, eh, sen a fábrica, todas estas empresas e persoas Eh, terían dificultades para conseguir os seus objetivos e algúns estudantes non terían a oportunidade de formar o seu futuro. Eh, dado o momento de crisis no que vivimos, defendemos a permaneza de ENCE onde está. Si, cam, Cambiada de sitio, conserva os gastos inafrontables e, ademais, deberíamos, con, deberíamos conseguir e todo o proceso de produción se completase na nosa terra e que a tributación fiscal tamén fose en Galiza. Por todo isto, tería que terse en conta o consunto de feitos, beneficios e aportacións mencionados antes de decir eh, de pechala ou leválo a outro lugar. En definitiva, ENCE ten que permanecer na nosa ría. Moitas grazas aos dous equipos. Facemos agora unha pausa para xantar. Os debates retomaremos a partires das 4 e 30 da tarde coas intervencións do Luís Seoane e o grupo A do Valle Inclán. Grazas a todos.